Entre mediados da década dos 90 do século XX ata o final da primeira década do século XXI, o Club Deportivo Alfoz foi baixando de nivel. Mantívose entre os grandes a duras penas, alternando a permanencia en regional preferente que conseguía con dificultades co descenso á primeira regional ou incluso á segunda regional. Nesta época destacou na presidencia do club a familia Marrube, con José Antonio Marrube primeiro e con Iván Marrube, o seu fillo, cara ao final do período. Entre ambos, presidiron tamén o club Gabi Geada e a única muller que ata o momento ostentou o cargo, Fernanda Casabella. As dificultades económicas aumentaron e apostouse por xogadores da casa, os cales, comprometidos co club do seu pobo, crearon un grupo unido e ben conxuntado. A afección descendeu en número, mais sempre houbo algúns fiéis que nunca fallaron. O que significou para min o Club Deportivo Alfoz e como para moitos xogadores pois foi algo importante que nos forjou a nosa vida de deportistas e creo que é un gran recordo. Os momentos nos que o fútbol foi sempre deportes de masa e casi diría que antes máis, sobre todo cando non había fútbol na televisión, a xente iba ver fútbol ao campo de fútbol, entonces por os povos se arrastraban as masas de campo en campo. Nos caracterizamos por ser un equipo bastante casero. Houve aí un par de anos que sí que se apostou un pouco máis por xente de fora, pero bueno, ao final tamén supoño que deportivamente queres un pouco dar un paso máis. Apostáramos moito por facer equipo e conseguirase un equipo humano moi bon, maioritariamente de xente do concello moi unida, que ao final fai que a satisfacción de despois de tanto sacrificio pois que fora moito maior. Éramos moi novos, de moito traballo que había que compaxinar, pois, a parte, como sempre nestas cousas, cada unha a súa vida, a tarea de entrenar e despois pois, toda a tarea de dirixir o equipo, pero bueno, a verdade é que era satisfactoria. Moitos madrugós despois de entrenar e ir de festa, moitos madrugós para ir marcar o campo e organizar todo, pero bueno, unha época satisfactoria. En definitiva, a experiencia foi positiva por os amigos, por os chavales. Un dos motivos foi, lógicamente, tamén que estaban os fillos xogando. Tamén me gustaría resaltar nesa época que viñemos anos antes, por exemplo, cando estaba meu pai de presidente, de que eran épocas con moito máis diñeiro, nos que había, como dice el, na época que se instauraron as primas que eran cuantiosas para aquela, a nós tocounos nunha época na de plena decadencia económica, cando había moito menos diñeiro. Agora recordo que costaba moito aguantar a preferente e baixáramos ese ano, fora pros anos 98 ou incluso antes fora cando estaba o equipo así un pouco mal e baixáramos no ano 98-99, baixáramos. Tamén quero recordar que o ano seguinte en preferente pois fora un desastre. Pero bueno, que chiquito como bailaba así de claro. Estuvemos aí arriba e conocer pois o bon e o malo que ten o fútbol, que sempre me quedo ca parte positiva. Sí que nos gustou sempre moito que tuvera xente involucrada, xente de aquí de Alfoz. Creo que conseguimos e para min é unha das cousas das que máis orgulloso me sinto, porque ao final pasas moito tempo con esa xente e entón o día a día é importante. Para levar as rendas do club, alternouse unha chea de xente do pobo. Adestradores, xogadores e veciños colaboraron en distintas épocas para sacar adiante o equipo, sobre todo nos momentos máis difíciles, cando o aspecto deportivo non ía tan ben. Como membros da directiva podemos citar a Ramón Xeada, Adolfo Martínez,
Toño de Cora, Abel do Chaio, Borja Vizoso, Simón Maseda, Julián Gómez, xunto co eterno colaborador do equipo, José Antonio Río. Pasada a época da gloria da década anterior, houbo que apertarse o cinto no aspecto económico, e foi a xente da casa, do mesmo pobo, a que sacou a flote o equipo. Bueno, un dos motivos de ser presidente do Club Deportivo Alfoz, pois, bueno, foi que os meus fillos xogaban no club, e uns amigos tamén que me animaron, en conxunto decidimos coller o equipo nese momento, que naquel momento además acababa de pasar un pouco dunha época gloriosa a unha moito menos gloriosa por a afición, pola categoría en que estaba, que era a primeira regional. E, bueno, en definitiva, pois decidimos collerlo. Bueno, eu cheguei ao Club Deportivo Alfoz xa como secretario, despois como tesorero, antes de coller a presidencia, e daí arrancou toda a miña experiencia dentro do club. Eu cheguei á directiva do Club Deportivo Alfoz no ano 2001, na temporada 2001-2002, no que o equipo estaba en preferente. Non foi unha temporada moi boa porque, bueno, descendeuse, só se ganaron partido. Despois, na temporada seguinte, foi cando xa estuve de presidenta, que foi nunha reunión, foi casi unha idea de Antonio Gómez Rigueira, que daquele momento era o alcalde, que dixo que, bueno, que quedaría moi ben que unha muller estuvera de presidenta, e por aí mo propuxeron, e, bueno, aceptei, non? E fóramos unha directiva que apostáramos por construir proxecto de continuidade, por non pagarlle a naide, deixar un equipo moi saneado e no que xogar a xente que quixera xogar para facer deporte, para ser feliz. Tamén me gustaría recordarme dos compañeiros que tuveron comigo na directiva, como Ramón Xiada, Abel, outros que non recordo, Eugenio, e algún máis que me queda que agora non recordo, non? Tamén moi satisfactoria os compañeiros de directiva, que tamén merecen unha mención especial: Simón, Julián, Borja, Álvaro, que éramos poucos e tocábanos a moito traballo, pero, bueno, tamén saíron dai unhas amistades bonitas. Naquel momento había varias persoas colaborando, pero na directiva acórdome especialmente de Gabi, de Toño de Cora, de Cachín e de Antonio Río, que era un pouco a alma do equipo e do campo durante moitos anos. A parte de xogador, ao final tamén acabamos na directiva, porque non había que non collera, incluso lavábamos a roupa na casa, íbamos nos nosos propios coches xogar, porque non había diñeiro. Na miña época de presidenta, pois, había que facer de todo. Tocoume incluso salir ao campo de masajista ca bolsa sin saber moito que facer, pero, bueno. É interesante destacar que nesta época se promocionaron as categorías inferiores de infantís e xuvenís, a canteira do club, sendo adestrados os rapaces novos por xente da casa, como Alberto Fernández, José Luis Río, Saro, Ramón Xiada ou Dani Daniel. Entre os adestradores do equipo sénior destacou sobre todos Ramón Xiada, o cal en varias temporadas, ademais de adestralo, foi tamén xogador. Outros adestradores importantes desta época foron Antonio Casal, José Luis Fraga Castiñeira, Pichi, Molo, Fuco ou mesmo Adolfo Martínez, un dos grandes xogadores da historia do club.
así como os entrenadores que tuvo Casal, o mismo Xeada, en fin, e outra xente que desinteresadamente naquela época pois, estuvo colaborando con nós, non? A nosa época, o noso entrenador era Molo, tuvo con dous anos con nós, conseguiu subir de segunda a primeira e de primeira a preferente, despois non houve maneira de que seguir. Como entrenador, bueno, era o meu primeiro ano, empezaba a entrenar daquela e mal, non foi un ano moi con moitos logros, estuvéramos aí casi para descender. Pero unha das épocas máis bonitas para min foi a época en que fui un adestrador do xuvenís, porque era un grupo moi bo, eran amigos, pero tiña un compromiso moi grande co que estaba facendo, e deu-me pena, eso sí, que unha vez pasaron ao primeiro equipo non houve moita xente que seguira. Houve xente que seguiu, outra que non, pero digamos que do número total que había, que además non é que houbera, eran moitos xuvenís de segundo e terceiro ano, que xa tiñan que pasar neses anos ao primeiro equipo, e houve moitos que pararon, e a mí deu-me pena. Un sabio equilibrio entre os novos e os veteranos configurou as aliñacións do equipo. Ilustres xogadores como Río, Adolfo ou Saro combináronse cos que empezaban, entre os que destacaron Pille, Dani Río, Dani Daniel, Óscar, Oque, o porteiro Luís, Simón, Manolo Pardiñas, Hugo Fraga, etc. Novos talentos, ademais, ían subindo do xuvenís ao primeiro equipo, como Jonathan Vázquez ou Jacobo Xiaga. Viñaron tamén xogadores de outros concellos, como Pernas, Iglesias ou Villi, que chegaron con Molo, o adestrador, mais o núcleo do equipo comezou a constituirse, na súa inmensa maioría, con xente de Alfoz. Un bo exemplo do que significa no fútbol o amor ao equipo da propia terra. Recordo a Saro, recordo Pilli, recordo Dani, Cadrao, Río, Cesario. Quedan moitos, pero si un pouco eu, en principio, por encima os que recordo, non? Que a mesma gratitud, pois, que non nombro tamén. Os xogadores, que eran ao final, moitos deles eran veciños, pero eran os nosos ídolos. Podemos contar un exemplo, por poñer unha anécdota, daquele non se tería nin a peña fundada, acórdome un día Río, poñendo os vasos no cole, no comedor, estaba poñendo os vasos, e ganaran, creo que foron sobre 0,5. E claro, fun a falar con el como se fora, naquele momento como se fora, pois eu que sei, Ferrer ou Nadal, un dos do Barça. E tal, e Río a ganar 0,5, anda el Río con unha cara de felicidade tremenda, todo orgulloso do que estaba contentísimo da fazaña de ganar 0,5 en Sober, pero para min era velo ali poñendo os vasos, pois para min era un dos meus ídolos, era moi bonito, moi bonito. Bueno, na plantilla tiñamos a Pilli, tiñamos a Ricardo, estaba Xaque, tiñamos moi bon equipo. E bueno, con ese equipo chegamos arriba de todo. Tiña uns xogadores bastante importantes como era Pilli, Saro e Adolfo, que veu, o Adolfo estuvo no ascenso de primeira preferente, na segunda primeira non. Foi prácticamente o fichaje que fixemos para a primeira regional. E veu-nos moi ben porque acababa de deixar o fútbol, ainda estaba casi inactivo, e veu-nos moi ben porque era un xogador veterano con moita calidad e deu-nos un punto ali no medio do campo que para esa categoría era moi bon. E bueno, máis xogadores como a Óscar, Oque, Pernas, Luís, o porteiro, e bueno, infinidade de xogadores que nesa época estiveron a unha altura bastante boa para esa categoría. Era casi un 85% de xente da casa. Molo, evidentemente, el cando veu, trouxo a 3 xogadores que tiñeron de mau, como Pernas e Iglesias, Villi, que viñeron con el e botaron aquí un par de temporadas e chegaron a preferente. Non sei se seguiron depois, non lembro ben se seguiron en primeira, cando se baixou.
Pero bueno, estamos falando que aquí en Alfoz tiñamos moita xente da casa. Hai que irse xa á tempada 95-96, xusto cando me retirei como xogador en activo en ese club, pois me deron a posibilidade de adestralo. E a verdade é que lembro desa primeira etapa xogadores como Pilli nos seus inicios, pois José, unha cantidad de xogadores impresionantes como Iván Fajardo. Foi unha etapa moi bonita, con xogadores moi xóvenes en primeira regional, donde lembro que quedáramos terceiros na clasificación, e bueno, foi unha temporada impresionante. Era un equipo casi a maior parte da xente da casa. Estaba Simón, estaba Manolo, Adolfo, que era entrenador, tamén era xogador, Hugo e eu xogábamos arriba. Tamén empezaban a xogar xa xente que daquele era juvenil, como a Jonathan, como a Jacobo. Sí, pero a maioría era xente de Alfoz. Pois eu cheguei ao Alfoz a finales dos 90, cando tiña 13 anos. O directivo daquela era o presidente Marrube, e o entrenador era Alberto nos juveniles. Despois, a primeiro partido, cando pasei ao equipo adulto, foi con Remigio de presidente, o entrenador era Saro daquela. Foi nun partido que Marrón tuvera indispuesto a xogar en Oural o primeiro partido. Como xogadores importantes cos que dices tú puiden aprender moito e probablemente non aprendín nada porque eu non tiña moitas cualidades, probablemente fora dos que máis fora Adolfo, foi o xogador que vin que dicías tú, ojalá puidera ter esas cualidades, por dicir así, aparte compartín vestuario con el, foi adestrador meu, e entón ao final sempre che queda aí marcado. Despois debía ter uns 30 anos cando regresei ao Alfoz, e desde aquilo estuve vinculado prácticamente todos os anos, ou de xogador, de entrenador, incluso formando parte da directiva. Pasei por todos os estados do equipo. A caída á categoría de segunda regional foi un duro golpe para o Club Deportivo Alfoz. Houbo momentos de desánimo e desmoralización, mas a unión da xente continuaba intacta e foi baseándose nesa unión afectiva entre directivas, adestradores, xogadores e afección como o equipo conseguiu retornar á regional preferente. A convivencia continuaba sendo exemplar entre todos os membros do equipo. Os que chegaban de fora integrábanse no grupo como nunha familia, e as saídas conxuntas polos establecementos hostaleiros do pobo continuaron, mantendo no club ese sentimento integrador e familiar que sempre o caracterizou. Os membros do equipo eran, ante todo e sobre todo, amigos. Amigos que buscaban no fútbol unha razón para estar xuntos. Moi poucos sitios hai na Mariña, non sei se na provincia de Lugo, que é o fútbol que conozco, de tratarte tan ben a xente por parte da directiva, darse de conta de que os que viñamos de fora sempre podía ser os máis criticados, pero non era o caso de Alfoz, todo o contrario. Ali sentime na casa, de feito vou moitas veces desde Viveiro a Alfoz, os poucos bares que quedan xa, pois incluso a tomar café, a comer, que sempre foi un sitio onde se comía moi ben. Lembro tamén salir do entrenamiento e ir a algunha festa de campo ali a Alfoz. É dicir, son situacións que hoxe en día creo que nese pobo nin no resto da provincia de Lugo pois se suele vivir. É dicir, hai moita separación entre os que van de fora e os propios da casa. En Alfoz non era o caso. Ali todo o mundo era da casa. De hecho, tiñamos un grupo fenomenal. Según salíamos de entrar, xa íbamos ali a tomar os pinchos e tal, xa nos tiñan preparados ali nos bares, e recorríamos, sobre todo os viernes, os bares todos de Alfoz. Entón, tiñamos un grupo moi bon, e si foi clave para o ascenso, porque levábamos moi ben, tanto a directiva como os xogadores, e foi un punto moi bon para lograr acadar o ascenso.
Os mellores recordos que teño aquí do fútbol foi cando empezaba, que en juvenil, que éramos un grupo de amigos que empezamos a vir a entrenar. Cando fun eu tamén, o Alfoz estaba abaixo de todo na segunda regional, xente desmoralizada, cun pulo e traballando, pero fomos outra vez para arriba e logramos ascendelo a preferente. O equipo estaba decaído, pero por suerte, porque o pueblo estaba unido, había boa xente, empezaron a vir xogadores, a animar a afición, empezou o club con xente da casa e pouquinho a pouco, hasta lograr, cos anos, logramos volver á preferente. O Alfoz, como a todos estes equipos dun concello pequeno, o que buscas é ter amigos, ter compañeiros, compartir momentos. Entón, ao final, ter moitas anécdotas. Tes bons momentos con casi todos, porque realmente tamén, se non tuveras bons momentos e temporadas de compañerismo, tampouco habería fútbol, nin eu creo que nin estaría aí. Porque ao final, eso é o día a día, se vas ir para un club destes solamente por estar, sin ter que compartir momentos con esa xente, tampouco che agradaría estar. É mellor quedarse na casa e disfrutar de outro deporte. De novo, os éxitos na Liga regular e na Copa adornaron a traxectoria deportiva do Club Deportivo Alfoz nesta nova etapa. Como principal éxito, podemos citar a cuarta vitoria na Copa Diputación. Foi no ano 1998, con Ramón Xiada como adestrador, e venceuse ao Atlético Escairón no campo do Ceao, na capital lucense. Nesta etapa disputáronse tamén outras dúas finais de Copa, no ano 2001 contra o Foz e no ano 2009 contra o Bóveda, aínda que nestas ocasións o Alfoz saiu derrotado. Consumáronse 2 ascensos á máxima categoría do fútbol regional, nos anos 1997 e 2001. Despois de militar varias temporadas en categorías inferiores, o Alfoz acadou unha vez máis o cumio da regional preferente. Xogamos en primeira regional, creo recordar que foi a primeira campaña, e logo na segunda logramos o ascenso a regional preferente. A regional preferente que estivemos unha temporada, logo descendendo a continuación a primeira regional. Tuvemos a sorte de que acadamos 2 ascensos seguidos, de segunda regional a primeira e de primeira a preferente. Un logro bastante bon, porque o equipo estaba un pouquiño desmoralizado das baixas de preferente, entonces foi un pulo para subir outra vez o Alfoz a categoría que lle correspondía. Empezamos co equipo en segunda regional e, claro, o primeiro ano xa ascendemos á primeira regional, xugamos a final da Copa de Diputación e ganámola. O seguinte ano volvemos a subir de primeira para a preferente e volvemos a xugar outra final de Copa en Mondoñedo contra o Foz, que perdimos. Recordo tamén no 94 a Copa de Diputación que ganamos no campo do Iberia contra a Milagrosa. Pois nos anos que estuve aquí no Alfoz logrei un par de copas, un par de ascensos, tamén algún de ascenso, dúas copas, unha foi a finales a principios dos 90 e finales dos 90. Foi en Lugo que se marquei un penalti, fixeron a min e marquei eu. Éramos todos uns rapaces. Os veteranos eran 2, que era Río e era Saro. E os demais éramos todos juveniles casi. Anos dan para moito. En 15 anos pasan moitas cousas, alegrías e desgrazas.
No día a día dun equipo de fútbol vívense moitas experiencias interesantes e divertidas. Como aquel partido en Chantada, no que o equipo local só necesitaba un empate para ascender, e o Alfoz venceuno por goleada, endosándolle 4 goles. Ou os madrugóns dos directivos para marcar as liñas do campo os días de partido. Ou os emocionantes partidos de rivalidade co Valadouro, como aquel no que, despois de ir gañando o Alfoz 4-0, rematou cedendo un empate a 4 goles. Ou como a admiración dos nenos de Alfoz polos seus xogadores, que os levou a fundar a peña dos Green Boys, que seguía o equipo a todas partes. Ou o papel da primeira presidenta, Fernanda Casabella, que preparaba ela mesma os bocadillos dos xogadores para os partidos. Infinidade de vivencias que van, pouco a pouco, tecendo a historia dun club, dunha familia futbolística. Moitos madrugós despois de entrenar e ir de festa, moitos madrugós para ir marcar o campo e organizar todo, pero bueno, unha época satisfactoria. Nós naquele momento xa implantamos un sistema de pago ou de incentivo aos xogadores con primas, que eso naquele momento era un pouco novedade, pero bueno, ao final tuvo éxito, non? E depois con Molo, recordo aquel partido no Sangoñedo, en Chantada. Servíalles un empate para ascender e fomosles ganar ali. Molo conocíame moi ben como porteiro e sabía que xa íbamos nunha edade de xa me costaba tirarme. Entón chamoume ali para o lado e dixo: mire Luis, que un partido e tal, só nos vale ganar, eles valelles empatar e tal, teste que tirar, porque eu recelaba un pouco os campos malos de que tirar se mancabas, te salías cas rodillas feitas, bueno, salías moi mal. Que éramos 4 pícaros que xogábamos, porque hasta ese ano coincidira que éramos todos prácticamente de aquí de Alfoz. Ganar aquel partido, pero, bueno, con moitísima solvencia. Lembro que tiñan Chantada, tiña un delantero, un tal Estrella, que incluso lle pitaron un penalti que non me conseguira parar, ni moito menos, pero que sí que botara fora. Cando xa nadie contaba con nosotros, que prácticamente lle servía un empate, estaban xa de festa e ambragámoslle un pouco. Eles estaban gafados e nós tiñamos, con Adolfo e compañía, tiñamos moito fútbol. Eso lembro, bueno, unha alegría inmensa. Os mellores partidos que fixo o Alfoz, incluso estando en preferente, porque tiñamos un equipo bastante aguerrido, con juventud e veteranía, con calidad. Cando fomos a Chantada, que tiñan preparado eles o ascenso, servíalles un empate, fomos ali e pegámosles un baño, ganámoslle 0-4, además xogando ao fútbol e además batimos o récord de asistencia de público. Había 3.000 e pico espectadores en Chantada. Aquelo foi apoteósico, porque non tíamos moito banquillo, pero levábamos un 11 bastante bon, fixemos un fútbol espectacular para esa categoría. Lembro outra anécdota no campo do Alfoz contra o Valadouro, porque eses derbis eran únicos na Mariña, a verdade. Era impresionante como se puñía ese campo. Estábamos ganando 4-0, pois con un 4-0 lógico non perder o partido. Pero bueno, cando andas moito do fútbol e agora que vas moi maior e ves aquelo, pois todo é posible, no fútbol todo é posible. Pois acabaron empatando eles a 4. Xogaba Javi no Valadouro. Recordo un dos goles porque pasou como porteiro pasaron unha cousa moi curiosa, é dicir, estamos 4-3, a presión a que estamos metidos con 4-3, falta no bordo da área, pois que queres? Pois moito porteiro que señase moi veterano, sempre se poñía a temblar as pernas, e dábamos sol de cara, efectivamente. Javi, como listo que era ese home, tirara a falta por encima da barrera. Lembro que me pasara moi cerca, pero cegado polo sol, pois que era entrenador Molo, que eu de menos, non? Pataran a 4 con ese gol. Se lembro de toda a vida como parte chocante dos partidos, cando 4-0 e fieste. Pois non se pode fiar nunca no fútbol nun 4-0, sempre poden pasar cousas. O ano que estuve eu como xogador, había foi o único ano que houve unha presidenta
unha muller de presidenta, que foi Fernanda. Bueno, non foi unha época das máis gloriosas, porque claro, antiguamente estaba o campo a tope, pero sí que había xente, sobre todo a juventud, os juveniles, que crearan o grupo este de Green Boys, iban co bombo e animaban moitísimo o equipo incondicionalmente en todos os partidos. Decidimos crear unha peña que chamamos Green Boys, e íbamos a todos os desplazamentos que podíamos. Ainda recordo de ir a Sober, de ir a creo que a Sarria, depois ao Norcenso en Chantada, bueno, a pila de sitios fomos, con esa ilusión que para nosotros ir ver o Alfoz era como ir ver para moita xente, ir ver o Barça, ir ver o Madrid, ir ver o Deportivo, o Celta. Antonio Río e Maseu, tuvemos a idea de crear o equipo de infantiles, entonces que nese aspecto sí foi un bon ano. Vamos contar unha que eu creo que é o que marcaba un pouco o fútbol de regional daquela época. O fútbol de regional cambiou moito e bueno, os rapaces da hora seguro que nin me creen, pero ao final son moitos anos e recordo no campo de Pol, no vello, non no que teñen agora, que agora teñen un campazo, verdad, unhas instalacións impresionantes, pero no campo vello, cando te ibas duchar, que salía agua por un canal por diante o váter e salía directamente afora, auga fría, e tiñas que poñer a roupa dentro do vestiario porque era todo cemento, tiñas que poñer a roupa para que non che viñera as túas mochilas nin a ti. Pode ser un pouco a anécdota máis destacada e, bueno, un pouco para rememorar aquel fútbol de regional que non hai tantos anos, pero pasaba. Cando estuve de entrenador, que descendíamos, no último partido tiñamos que ganar sí ou sí, e, bueno, ganamos ao final cun gol de Alberto e salvaron, pero non valía nin o empate. Salvamos de milagro a non descender de primeira regional. Daquelas tiña o bar da cultura, facíalles os bocadillos aos xogadores, personalizados, pasaban unha lista de que o querían e eu poñíalles o nombre por fora no papeliño para que soupera cada un cal era o dele. Anécdotas así, teño unha de xogar un minuto no campo de Iberia, no ano 94. E acórdame que non sei que xogador se mancara, chamara a mexeada e levárame con bocado. Eu era juvenil e tamén fixera ilusión, porque nunca xogara o equipo maior xogara nada, un minuto para perder tempo, que faltaba un minuto e xogara con xada e ganara tamén outra Copa de Diputación 94. Recordo unha tanda de penaltis en semifinales de Copa contra a Milagrosa, que daquela eu ainda era juvenil, tocárame tirar un penalti que se marcaba, pasábamos. Estaba tan nervioso que tirei antes de que pitara o árbitro para tirar, falleino e despois ao ter que repetilo marquei e pasamos á final. Aínda que o nivel do Alfoz descendeu nesta época, seguía habendo partidos emocionantes, seguía habendo goles, algúns deles, por sorte, conservados para a lembranza por algún cámara anónimo. O gol sempre foi a maior das alegrías no fútbol. Os primeiros anos do século XXI trouxeron unha época de decadencia deportiva no Club Deportivo Alfoz. A situación social foi cambiando coa chegada dunha nova modernidade, na que o descenso da natalidade e o aumento das ofertas lúdicas fixeron que cada vez houbese menos xente nova que se decidise a practicar o fútbol no equipo do seu pobo. Descendeuse ata o último chanzo do fútbol regional, en terceira, e un enorme desencanto se apoderou do equipo e da afección. A pesar de todo, da man dun grupo de rapaces novos, encabezados por Jacobo Rivas, que crearon unha directiva dinámica e ambiciosa,
o Club Deportivo Alfoz retornou á categoría que é a súa dende sempre, a primeira regional. Con traballo e dedicación, que colla unha directiva boa que faga que empecen outra vez desde abaixo, poñerse a cero como empezamos nosotros, e pode ser outra vez poñer o Alfoz onde corresponde. Na miña época, pois, a verdade que ahora mismo costa conseguir chavaliños novos que queiran xogar, porque é moi complicado ter categorías inferiores, como a todo, a natalidade baixa, entonces eso, encima temos moitos máis hobbies que non só o fútbol. Antes era o fútbol, o baloncesto un pouco, e pouco máis, pero ahora entre internet todo isto é moi complicado. Entón, bueno, eu viví unhas épocas bastante boas, pero ahora son épocas bastante duras polo tema ese. Ahora vexo que están pasando un momento malo, pero bueno, todo con traballo e dedicación, todo podese superar. De hecho, outros equipos estuveron aí abaixo e lograron ir para arriba outra vez. E despois a segunda, pois, foi-nos bastante ben, económicamente moito mellor que a anterior, e deportivamente, pois, tuvamos unha categoría que penso que lle pertenece ao Alfoz, que é a primeira regional. A primeira temporada non foi unhas das mellores temporadas, porque ao final da temporada acabamos no puesto 18 e descendendo. E bueno, despois, sí, botamos outras 3 temporadas que fomos a duras penas, fomos aguantando, pero despois xa na última temporada, botei 5 anos a última, descendemos a terceira. E aí xa botaron man ao equipo generación nova, que volveron a resurxir un pouquiño o que estaba abaixo de todo, e sacaron un pouquiño a flote. Na última etapa miña como adestrador, lembro que fai uns 3-4 tempadas, pois da man de unha directiva moi xoven, comandada polo presidente Jacobo, pois tamén fun ali a adestrar, donde conseguimos os objetivos, que foi o objetivo de ascender. E bueno, tamén foi unha etapa moi bonita, un ano precioso para lembrar. Entrei por primeira vez na directiva de Alfoz como presidente no ano 2018, tras o descenso a regional, no que figuraba como xogador nese equipo. Pois xusto en xuño, principios de xuño, xuntámonos un grupo de amigos e decidimos, pois mira, botar adiante con moita ilusión e volver a subir ao equipo onde merecía que era a segunda regional. O Alfoz este ano estuvo en construción, porque a nova directiva colleu o equipo, marcharon con moitos xogadores. Entonces eu creo que a afición ten que vir a acompañar ao equipo de Alfoz para que a ver se para a próxima temporada podemos pasalo un pouco mellor, porque este ano eu temín a verdad por o descenso. Ahora mismo, actualmente, o Alfoz ven de unha época complicada, foronse moitos xogadores, houve que facer unha renovación moi importante do equipo, costounos moito. O ano pasado fixemos unha temporada de transición, seguimos nunha época de transición ahora mismo con respecto ao equipo. Este ano estou moi contento co grupo que teño, o ano pasado tamén, pero o ano pasado era un grupo que nos costaba dar o nivel para a categoría, tiñamos un 11 moi compensado, pero, bueno, nos costaba. Salvamos finalmente tranquilamente a categoría. As relacións entre xogadores, adestradores, directivos e afición sempre se caracterizaron na historia do Club Deportivo Alfoz con dúas palabras: amizade e familia. Aínda que os resultados deportivos non fosen os desexados, a unión inquebrantable de todos os implicados, o compañeirismo e o mutuo respeto crearon un ambiente que propiciou o rexurdimento do equipo. Cando o clima deportivo comezou a mellorar, xurdeu de novo a afición.
enchendo o municipal e recuperando o entusiasmo deportivo que tantas alegrías lle dera ao equipo no pasado. Aparte de que os resultados eran bons e había moi bon rollo no equipo, pois tamén é importante a convivencia do Alfoz. Os anos que estuve eu no Alfoz, creo que era moi importante que os xogadores estaban unidos, incluso os entrenamientos acudía a xente porque, claro, había tanta unión que era moi típico, pois, os viernes os nosos pinchos, as nosas cañas ou quen quixera un refresco, pois a xente aí víase onde había unión, era igual que chovera, que nevara, que cantara o sol, todos acudían ao entrenamiento. Por qué? Porque creo que había a maior dos entrenadores inculcaba a este equipo a unión, non é só entrenar por estar ben físicamente, senón que todos íbamos a unha, entonces era unha maneira de acabar os entrenamientos por facer case sempre ben uns pinchos ou que foran distintos bares, nun bar, noutro. A nivel personal, eses anos pois foron bons, porque tanto nunha etapa como na outra pois formamos un equipo de amigos, sempre nos levamos ben, sempre houve diferentes porque ten que habelas. Personalmente para mí pois conocí muchísima xente que sigo conocendo pelos campos de fútbol onde vou. Tamén creo que todos estes clubs moitos acábanse por non apostar pola xente do propio pueblo, que é o que lle pasou a moitos e temos claros exemplos. Daí que o Alfoz siga aguantando porque, bueno, pois hai que reconocer que a última directiva, a penúltima, cando se baixou a terceira, apostou moito pola xente da casa, por buscar e buscar a xente que estuvo. Ao final daí mantés un bon grupo e ao final estes clubs aguantou a propia xente da casa. Ao final os sentimientos e os amigos son os que quedan. Levo aquí en España 3 anos, pois levo xogando uns 12 anos no Alfoz. Para a miña alegría, eu cada vez que vou ao campo de fútbol pois vou super contento de xogar, con moita emoción. Conocí moitos amigos, fixen moitos amigos, a verdade que o trato sempre, tanto os compañeros como a directiva foi excepcional, un trato perfecto, sempre me trataron máis, sempre meténdome nas cenas, nas comidas, sempre, por exemplo, eu por tema de cerdo, non como cerdo, sempre que fan algo a parte, fanme algo a parte e sempre me teño en conta, eso eu levo sempre comigos. Entón, realmente, para mí, o máis importante é a xente que conocín, os amigos que fixen, a xente que levas do fútbol. Había moi bo compañerismo e moi ben, foi recibido moi ben, era o máis novo daquela, pero moi ben, porque vías que había unión, había compañerismo, había un bo grupo de xogadores, fora unha época moi bonita e onde había moi bo compañerismo e un moi bo ambiente. Fixen amigos, os mellores amigos de fútbol foron daqui do pueblo. Como todos os que pasaron por ali nesa época que eu estuve, o único que podo dicir é que era unha familia. A miña experiencia personal, ali no ano medio este que estuve, pois teño que dicir que grado uns grandes recuerdos, non? Grandes recuerdos porque deixei moitos amigos, acórdanse moitas veces, na máis que o bonito do fútbol é eso. Algo do que estaban moi orgullosos, de feito foi un lema que funcionou, que durante estes 3 anos foi o rexurdimento do Alfoz, na que sin chegar ás cotas dos anos dourados do clube recuperouse ese sentimento de cariño ao clube, un apoio masivo de tanto xente nova como do que máis nos sentimos orgullosos é que de xente que tuvera vinculada ao Alfoz desde os inicios, desde a propia fundación no ano 81, que volvera aos campos, que volvera a animar ao club, que volvera a preguntarche todos os fines de semana como quedou, se non puiden ir. Eso foi o que realmente nos encheu máis de orgullo. Este ano demos un plus con 3, 4, 5 xogadores novos que aportaron moito ao club e sobre todo o ambiente do equipo é moi bon. Estuve en varios clubs, todos me trataron moi ben, pero como me están tratando aquí en Alfoz, a directiva, a xente, vamos tomar algo a un bar ou salimos, a xente ven falar contigo, sempre palabras de ánimo, é dicir, eu a verdade que estou encantado. Bueno, pois os anos de senior, a verdade é que teño bastantes bons recordos, sempre estuve con xente moi cercana, xente que me aportou sempre moitísimas cousas. E nada, simplemente recordar un pouco que
a última época máis dourada foi estes últimos anos 18, 19, 19, 20 con 2 ascensos consecutivos. E nada, en xeral, a verdade que había un grupo moi bon, todo amigos, e bueno, fomos facendo o que podíamos. E xa levo, bueno, unhas cuantas temporadas disfrutando sobre todo de moitos xogadores que, bueno, convertíronse en amigos e cos que aínda hoxe manteño relación. Podes visitar campos por aí adiante cos que compartín moitas temporadas con moitos xogadores, e iso, bueno, é o que máis agradece, sobre todo o deporte, o compañerismo e disfrutar da amizade e do traballo en equipo. Catro foron os presidentes que dirixiron o Club Deportivo Alfoz a partir do ano 2009. Álvaro Reigosa, Miguel Ángel Fernández Geada, Jacobo Rivas e Daniel Reges. Foron anos difíciles no Deportivo, nos que o equipo se foi mantendo a duras penas. Pero a partir do ano 2018, coa chegada á presidencia de Jacobo Rivas e coa axuda dunha chea de rapaces amigos e comprometidos co equipo, a cousa foi mellorando. Un traballo, o dos directivos, non sempre recoñecido como se merece, pero que forma sempre parte importante do organigrama dun equipo. Co seu traballo e o seu esforzo conseguiron que o equipo aguantase e renacese con novas forzas. Pois volvemos a entrar nunha segunda etapa cando xa entrei de presidente, porque xa que logo, pois, un último recurso, como se dice, que xa non había ou cuñer ou desaparecer. E votamos 5 anos. É a verdade que eu, cas directivas que tuve contra só 4, que cadráronme ali, moito traballo, moitas horas dedicadas, moito paciencia, moito, moverse muchísimo, facer cenas, facer cena baile, ver os socios, buscar patrocinadores, buscar xente para que segue un equipo de fora, dar facilidades. Eso se agradece moito e eu creo que é un traballo que se pode resaltar moito. Bueno, como destacado unha persona ou algún tal, pois xa dixen que todos os meus compañeros directivas sempre nos fomos moi amigos e sempre nos vamos ben, todos ben. Quería facer ao mellor destacar unha persona especial, porque foi a alma mater do equipo, foi un dos fundadores do equipo, que foi, que en paz descanse, José Antonio Río. Como presidente, unha persona do mellorciño que encontrei no fútbol, Ramón Xirala, igual, aquí que agora sempre por Navidad, sempre nos felicitamos. Iso quere dicir algo, non? Que queda aí sempre un recordo. Eu cheguei ao Club Deportivo Alfoz como presidente na temporada 2013 que 2014. Bueno, comigo houve un grupo de personas que primeiro apuntáronse, pero despois xa se foron borrando. E quedamos eu e máis Valén hasta o final. Estuve 5 anos como presidente. A presidente cheguei no ano 2018 tras un descenso no que figuraba nese equipo de xogador, pois ao descender a terceira regional por primeira vez na historia do Alfoz, pois nun brao, nin brao, antes en xuño xuntámonos un grupo de compañeiros. E despois cando collera a directiva Jacobo, Dani, pois chamarme, estaba o Alfoz en terceira regional e chamarme, claro. A min fastidiábame ver o Alfoz así e decidín volver e claro, xa foi cando ascendimos para a segunda e despois para a primeira. Foron para min os mellores anos a nivel senior cando mellor o pasei. E Alfoz, pois, estes chavales, por iso eu deixo pagar o carné como se foran 100 euros, que é vivir igual e merecenlo porque eu sei o que é estar na directiva. Eu sei o que é moi jodido, moito. E para min, de verdade, para min o que conserven logo que está aí o campo, que está todo feito, que ten el alumbrado que ten, todo iso, para min é un 10,
Que eu creo que levaban uns anos que non funcionara a cosa, por lo que fora, que non é fácil, non, para nada. E ao final foron estes últimos 4 anos de directiva foron extraordinarios. Pese á dificultade de conseguir xogadores, apostouse por xente do mesmo pobo. Retornaron ilustres veteranos como Pilli e formouse un bloque compacto e permanente que estabilizou as alineacións e o xogo, conseguindo novos éxitos. Os xogadores de Alfoz conformaron a maior parte do equipo e, coa súa loita e o seu amor ao club, lograron 2 ascensos seguidos e, sobre todo, recuperar a ilusión do grupo e da afección. E cando volvera, pois tamén fora moi bonito, porque dunha maneira ou doutra volvín a estar con xente de Alfoz que conocía de anos, incluso moita juventud, había moita juventud, e animoume a min xente comprometida co equipo, xente seria. E a verdade foi por que me animei, que eu xa estaba nos meus 30 bastantes anos, 35 anos ou unha cousa así, entonces, bueno, era importante axudar aos de aquí. Eu sempre fun de aquí e sempre me tirou moito xogar no Alfoz. Estaba o presidente Álvaro, Xiada e compañía, e pois daron a oportunidade de ir xogar ali, que me chamou Balea, un dos mellores amigos que teño, Ángel, chamaronme para xogar, e pois desde aquela pois empezou a aventura e aquí estamos. Tamén o resto de xogadores, Simón, me acordo de Simón, porteiro, que era un porteiro, tamén un fenómeno de persona, aparte de bon porteiro, pois un fenómeno de persona, e moitos máis. Estaba Dani Río, estaba Daniel, Luismi, Oque, unha persona maravillosa que despois ainda estuvo aquí como segundo entrenador ahora en terceira división con Chusky, unha persona, xa digo, que como todos os que pasaron por ali nesa época que eu estuve, o único que podo dicir é que era unha familia. Unha das cousas primordiales que vimos nosotros cando chegamos é que había bastante xente de fora. Tal como estaba poñendo o tema do fútbol, pois para nosotros non era unha cousa que se puidera manter, porque había que a xente non quería vir pola súa conta e había que pagarlle viaxes. Entonces fomos pouquiño a pouco introducindo xente dos arredores, a maior parte do pueblo e dos arredores. Mentre era xogador do Alfoz, pois fun adestrador dos xuvenís varios anos, e despois no 2013-14, a temporada de 2013-14, pois fun adestrador do primeiro equipo, en primeira regional, que non foi moi boa, que durei 3 ou 4 meses, pero por lo demais, moi ben. O adestrador é bastante máis difícil. Cando estás aí no campo, as solucións búscalas tú, pero o adestrador intentas, pero claro, é máis difícil, poste máis nervioso, máis... é outra cousa. Pois os primeiros anos empecé xogando con Jacobo, estaba de porteiro Pardiñas, tamén estaba Jacobo, estaba tamén o Charlie, estaba Miguel, o Rucho, estaba Maiki, estaba Óscar. Tras o primeiro ascenso na 18-19, volvimos con ilusións renovadas á segunda regional. Mantuvemos, a continuidade dos xogadores, que era un moi bon grupo de xogadores, todos aquí, a gran maioría, un 90% de xente do Val, tanto do Alfoz como do Concello de Valadouro. Este ano fichamos varios xogadores que nos deron un plus. É complicado conseguir xogadores, non é tan sencillo ahora mismo. Hai moitos clubs ao rededor que absorben a moitos xogadores e nosotros aquí ao non ter canteira, pois é máis complicado, non?
Era triste contemplar as gradas do municipal baleiras de xente. Un mesmo municipal que, uns anos atrás, bulía de afeccionados e de ilusión. A afección é unha das partes máis importantes do fútbol, e cando a afección falla, a ilusión desaparece. As directivas do Club Deportivo Alfoz souberon, non obstante, recuperar o terreo perdido, e nos últimos anos, as gradas, non só do seu propio campo, senón tamén doutros campos da súa categoría, víronse cheas de afeccionados alfocenses que apoiaban ao seu equipo. Todo un luxo, un apoio incondicional que conseguiu de novo subir o Club Deportivo Alfoz a onde merecía estar. Falando da afición que ven aquí ao campo de fútbol municipal de Alfoz, baixou muchísimo, é lógico, en todos os campos baixou moito, pero teño unha anécdota curiosa. Aquí hai un compañeiro meu que é de Mondoñedo e non vai ao fútbol a Mondoñedo, ven a Alfoz, que se chama Leonardo. Ese está sempre aquí. Pregúntame, cando hai fútbol en Alfoz? Sabes cando van a Mondoñedo? Sabes cando xogan na Copa? Sempre está pendiente de cando hai fútbol. Pero claro, eso sí, a afición baixou muchísimo. Ahora, os que somos poucos, sí, pero somos vos, e fieles. Eu, personalmente, como un dos capitanes do equipo, quero dar gracias á xente, de verdade, de corazón, que nos últimos anos, sobre todo, nos axudaron moito, nos apoiaron. Eu sei que non é fácil que un domingo vai a xogar a Lugo e que vayan ves várias gradas e ves máis xente do Alfoz que do propio equipo, pois iso a verdade se agradece e se dá alegría. Joder, eu acordome de ir este ano a Pastoriza, non xoguei, que estaba sancionado, e cheguei tarde e cando chegou ás gradas había máis xente do Alfoz que de Pastoriza mismo. É a verdade que a mí presta-me a Dios muchísimo chegar ao Alfoz, empezar o partido e ver o campo cheo e todo o mundo berrándonos e animándonos para xogar, e iso, bueno, se agradece muchísimo. Eu creo que poucos equipos nestas categorías poden dicer eso, moi poucos por non dicer ningún. Nada, moitas gracias e seguiremos lochando para ter o Alfoz no mellor sitio posible. E despois a afición estaba tamén aí, había partidos, recordo, partido de San Ciprián que estaba municipal con moitísima xente. Ademais, algo do que estaban moi orgullosos é de que volveu a afición a recuperar a ilusión, o campo volveu a recuperar non as cotas de asistencia dos seus mellores anos, pero sí que víase que as gradas estaban cheas, a xente ilusionada. En todos os eventos a xente acudía e axudábanos con todo o seu corazón. E iso é, sobre todo, a parte que máis recordo e que máis agradezco desas temporadas. Nesta última etapa do Club Deportivo Alfoz non se conquistou ningunha Copa Diputación. O máximo nivel acadado foi o da Primeira Regional, no que o equipo se mantivo durante varios anos, en diversas épocas. Mas tamén houbo descensos, militándose nas categorías inferiores, Segunda e Terceira Regional, nas que, non obstante, conseguiuse varias veces a primeira posición e, polo tanto, o ascenso. Nunha época difícil para o fútbol regional, houbo que loitar para manterse e para recuperar o perdido. E votamos 5 anos que estaba o equipo en segunda e ascendemos a primeira, na segunda ou na terceira temporada creo que foi, e aí pues, continuamos en primeira 2 máis e foi cando nos fomos a directiva que había naquele momento. Na época de juveniles foi unha etapa moi boa e de feito conseguiramos chegar a unha final da Copa Diputación e estábamos Martiño, Legaspi, Jacobo. Había moi bo equipo e, de feito, fora unha copa moi bonita porque remontáramos moitos partidos. Houbo cousas malas, pero tamén houbo algunha boa, porque tivemos aí unha das temporadas que ao principio parecía que estábamos casi mortos e despois houve unha resurrección nunha segunda volta que se fixe unha segunda volta moi boa e quedamos
si mal non recordo, no puesto 7 ou por aí. Son cousas que recordas as malas, pero tamén recordas algunha boa. Pois, durante ese ano, no 2018-19, conseguimos ser campións da terceira regional, conseguimos o obxectivo, fixemos unha boa temporada, volvimos con ilusións renovadas á segunda regional, a pesar de que ese ano tuvo o parón en marzo por Covid, sí que por puntos éramos o líder da categoría e logramos un novo ascenso consecutivo á primeira regional despois de 6 ou 7 anos que se descendera desa categoría, na que creo que o Alfoz, por masa social, está preparado para afrontar. Nós estábamos contentos co que fixéramos, que era volver outra vez a ter un equipo, unha identidade tamén, porque ao final todo o mundo se identificaba co equipo, o pobo, os aficionados, e recordo esa sensación de se ascendemos, genial, se non ascendemos, nós contentos igual, é dicir, o noso objetivo pues, estaba cumplido, despois evidentemente pues, sempre intentas mellorar, pero sí que foi moi gratificante ver o traballo que fixeron os compañeros da directiva, os adestradores, os xogadores, todo o mundo que pasou con ilusión tremenda, é moi bonito. Nivel de algo así, de algún logro como copas, diputación ou tal, eu non acordo eses anos tan gloriosos do Alfoz porque eu era máis pequeno pero bueno, algún logro sí que temos conseguido, como algún torneo así de brao reme espantoso de Mondoñedo que recorde e bueno, algún por aí máis haberá, porque ahora mismo non se me ven á cabeza. Os éxitos, realmente para mí o máis importante é a xente que conocín, os amigos que fixen, a xente que levas do fútbol. Sempre presta moito máis ascender cos colegas, con amigos de toda a vida, amigos que xogache con eles desde que cheguei de Marruecos. Eso a mí, fai-me moita alegría. Encima, ascendes en Alfoz, no club que neste caso a mí foi o club que me deu a oportunidade de xogar aquí. Se no Deportivo a situación non era tan admirable como no pasado, no terreo persoal non deixaban de producirse anécdotas deportivas e divertidas que convertían o fútbol do Club Deportivo Alfoz nunha festa. Bromas entre compañeiros, situacións cómicas nalgúns campos, vitorias heroicas. E, sobre todo, a boda dun dos eternos xogadores do club, Ángel Balea, que contraeu matrimonio no mesmo campo municipal de Alfoz, enchendo durante unha tarde de alegría e de festa. E, finalmente, a emoción intensa que se viveu na xuntanza organizada para celebrar o 40 aniversario do club, que reuneu no pobo a infinidade dos históricos. Multitude de recordos, de vaguas e de amigos que demostraron que o Club Deportivo Alfoz é moito máis que un club de fútbol. Pois anécdotas que eu acordo algún así, pois algún campo que non hai agua quente, está lamao, por exemplo, algún berro de algún vello que al final faiche gracia, máis que ele fai para joderche, pero faiche máis gracia porque diceche unha forma graciosa. Despois hai moitas anécdotas, ese mesmo ano, por exemplo, en Meira xogáramos con 4 porteiros, xogara un dianteiro, un lateral, outro central e o porteiro. Nestes anos sempre houve a broma de que se era de ser presidente e porteiro, si algo ventaxa, pero por sorte ou por gracia para min, pois o nivel ao final marcoume o posto nas últimas temporadas e que gran parte dos partidos partía co número 13
sentado no banquillo. Eu sempre fui un banquillo dereita, foi a miña posición favorita. Outra anécdota moi boa que fora a Marruecos tamén é comprar unhas botas, unhas Copa Mundo Mundial desas, se chama Ángel Valés. Oi Ángel, queres unhas? E díxome, non quero tal. Son as originales. Cheguei aquí, duraron medio entreno. Xusto empecé a correr con eles e romperonme. E vai a risas como Ángel. Ainda hoxe en día me recorda. Hai unha anécdota de perderamos o primeiro partido contra o Foz 3-1 en Foz, creo que fora, e despois íbamos en Alfoz, íbamos perdendo 1-2. Creo que íbamos ao descanso perdendo 1-2 e Adolfo, daquela que era o entrenador, dixéranos, bueno, para moitos xa vai ser o último ano de juveniles, entón pasade o ben e disfrutar do partido. E acabáramos ganando 6-2. Porque agora vou vos contar outra do meu último partido, en junio, no campo de Río Aveso, que había moitos anos que non iba, e resulta que nos quedamos sin auga e tiñan que bombeala, e resulta que tuveron que coller un compresor para cebar o depósito que non tiñan auga, así que, bueno, instalacións de campos de regional e anécdotas desas seguro que hai muchísimas máis. Despois esa mesma temporada ganáramos 5-0 ao Burela na Marosa, houbera partidos moi bonitos, chegáramos á final e xogáramos contra o Sagrado Corazón en Momán e perdéramos, pero casi o celebráramos máis nós que o celebraron eles, porque era un hito, é dicir, era algo bonito para o povo e para nós como xeración. E bueno, como sabedes, pois escollín isto que vedes aquí porque para min era a miña casa, escollín casarme aquí porque para min é o maior significado que se refleja na miña vida en general. E, bueno, a miña muller, hoxe en día anteriormente moza, cando eu propuxen a verdade que non me puxo pega ninguna. Bueno, ao principio dicíame que estaba así un pouco tola e tal, pero bueno, despois non houve problemas e xa che digo, para min foi un gran soño cumplido, que para min era un soño que tiña, e nada, disfrutei, na verdade que disfrutei ao máximo e con toda a miña familia, evidentemente. Nunha data que os membros da directiva recordaremos durante moitos anos, que foi un 40 aniversario, no que enchimos a Finca Galea, volveron xogadores históricos das Copas de Deputación dos anos de preferente, puderon disfrutar de verse ao mellor xente que levaba sin verse durante 20, 30 anos con seguridade, recordar anécdotas do pasado. Eso realmente é o que máis nos enche de orgullo, recuperar ese sentimento que nunca desaparecera, estaba solo agochado, pois preparado para volver a salir. O Club Deportivo Alfoz chegou a ser un equipo grande a nivel galego, mais non só foi grande polos éxitos deportivos, senón tamén porque serveu para que Alfoz se coñecese polo mundo, para que a xente nova atopase un motivo san para divertirse, para crear fortes vínculos de unión entre todos os alfocenses e para facer amigos, moitos e importantes amigos para toda a vida. O Alfoz para nosotros lo menos foi o mellor equipo que había por esta zona. O Alfoz sempre foi un equipo sempre estuvo nos bos da zona da volta, no? Dicir, Xovelago,
Burela, daquela, todos esos equipos que viviron un gran auge, pero Alfoz igual. O Club Deportivo Alfoz, desde logo, sirveu para a unión dun pueblo, sirveu como base para estes nenos que tiñan onde de distraerse e pasar un pouco o tempo. A importancia que lle dou ao Alfoz pois é moi boa, porque para ser un pobo pequeno estiveron moitos anos en preferente, é difícil para un pueblo así tan pequeniño que aguante tantos anos seguidos xogando ao fútbol. Onde reunirse cos amigos, onde disfrutar antes, despois, durante os partidos, e dedicarlle, por decirlo así, tempo, tanto adestrando como agora nestas últimas épocas tamén tempo nos despachos. Significou crear outro montón de amigos, pero que son dos amigos que agora, cando me coincide de velos, pasa ao mellor 10 anos, 15 anos ou 20 anos, unha cara conocida, e vénseme á memoria enseguida de que a conozo. Entonces, eso quedeche grabado que aunque queres olvidarte, non podes. «40 anos son moitos. Iniciar a andaina futbolística polos anos 80 foi complicado, mas tamén noutro sentido foi doado, pola afección que había entón e pola numerosa poboación que había en Alfoz. Co paso dos anos, as dificultades para manterse na elite foron aumentando. Había menos xogadores e moitas outras distraccións que tendían a apartar aos rapaces do fútbol. Mais o Club Deportivo Alfoz conseguiu manterse, perdurar, vivir durante 40 anos, e iso ten moito mérito. Bueno, pois outra cousa que me parece moi importante nun pobo como o noso non é a continuidade durante 40 anos de manter un equipo que as dificultades que actualmente hai e sobre todo darlle moitísimo valor a xente que ao largo destes 40 anos pois mantuvo vivo o espírito do Club Deportivo Alfoz, a cantidad de xogadores que pasaron, a cantidad de directivos, de colaboradores, de aficionados. 40 anos, dícese fácil, eu teño 43, creo que xa viví moitas cousas, unhas mellores, unhas peores, con lo cual subsistir un grupo ou un club durante 40 anos é para aplaudir a todas as directivas que pasaron polo Alfoz, a todos os xogadores. É super importante a labor que fixeron tanto Alfoz como o Valadouro para manter un equipo tanto tempo a nivel bastante competitivo. Valoro que un equipo en segunda regional, primeira regional, nestas categorías que dura 40 anos. Eso leva moito esforzo, moito traballo. Creo que ten moito valor máis na época agora. Ao final antes sí que había moitos máis nenos no concello, nos concellos limítrofes, había moitas menos alternativas, que entonces ao final o fútbol, acórdame que ibas por aí e sempre había partidos de fútbol en todos os lados. Metíaste no medio dos partidos e había un 8-8, un 7-7, agora non encontras nin a nadie no parque xogando. Que un pobo pequeno como é Alfoz, cada vez somos menos, cada vez hai menos xuventude. Pois para min é importantísimo que se lograra isto, e non é fácil, porque moitos equipos quedaron no camiño. Nunha época sen internet, hai 40 anos, os povos pequenos como Alfoz estaban condenados ao anonimato. Era difícil promocionar un concello, e o fútbol, que acortaba distancias e saía nos medios, serviu para que Alfoz se coñecese por toda Galicia. Ao mesmo tempo, a veciñanza, coa súa humanidade, a súa hospitalidade e o compañerismo que fomentaba, converteu o equipo de fútbol de Alfoz nun embaixador insuperable. Entón era unha forma de promocionar o concello, non, co fútbol. É verdade que con creces se fixo porque o Alfoz foi un equipo incluso, atrevo-me a dicir, punteiro da regional preferente naqueles anos. Naquela época, claro, íbamos a moitos sitios. Non sei, a Sarria, recorríamos moitos sitios.
Entón tamén era unha maneira de promocionar e que se conocera o Alfoz, de alguma maneira. Non era que fóramos un mellón temante malo, que éramos vos, pero bueno, fixámonos conocer aí. O fútbol fixamos penso que éramos un dos equipos que mellor o fútbol fixamos. Que a Alfoz conocíase pouco e o equipo foi por parte de Galicia cunha categoría moi importante para ser Alfoz. Alfoz prácticamente non era conocido en casi ningún lado e a raíz do equipo de fútbol, pois bueno, deulle un nome, foi bastante reconocido polo tema do fútbol, non? O tema de Alfoz, poñelo no mapa, foi moi importante a nivel Galicia. Hoxe falas de Alfoz, a nivel Galicia todo o mundo sabe onde está. Sí, o Alfoz foi un pouquiño o darse a conocer o Concello en toda a zona norte de Galicia, non? Porque desde aquela, xa non nos acordamos, pero ir a Mondoñedo levábache media hora, non había as carreteras que había antes, como falábamos, ir a Ribeira, ir a Cee e tal, levaba 4 horas tranquilamente, Padrón e por aí adiante. E non éramos moi conocidos o Alfoz, e a partir de aí, cando ibas por os sitios, preguntaba xente que é da Alfoz, de onde sodes, tal, por fin o nombre do Concello empezou a verse por aí adiante. Íbamos a xogar por aí a distintos concellos xa tamén importantes, donde un pouco tamén era decir onde estábamos e quen éramos, non? Iso tamén eu creo que é unha parte positiva. Para nós o Alfoz foi leválo, dar a conocer a que era Alfoz por toda Galicia, porque non conocían máis que, bueno, máis de cerca. Gracias ao fútbol chegamos á Coruña, ao sur da Coruña, e, bueno, por todo Lugo. A verdade é que, sin dúbida, sobre todo en concellos pequenos como Alfoz, que o equipo de fútbol sempre foi un gran embaixador do pobo. Foi, casi diría, o principal. O fútbol, gracias ao fútbol, pois levábase por todo, digamos, casi Galicia, entonces era moi conocido nese sentido. Digamos que o fútbol axudou ao pueblo. Gracias ao fútbol, Alfoz tamén se foi conocendo por uns lados e por outros. Gracias a cando estuveran en preferente, que se fora por aí por bastantes puebliños e pueblos e máis que puebliños xa. Toda gente bajísima e unha gran afición, por supuesto, porque en estas categorías parece que no, pero siendo pequeñas es muy difícil tener una afición tan grande y tan buena como la de Alfoz. Empezamos en primeira regional contra equipos da zona e cando ascendimos era xa, eso había moita xente iba con nosotros aos desplazamientos no autobús e en todos os viaxes que había. Pois para o pueblo significou moitísimo, porque enganchou a moita xente, o equipo de fútbol, É o de sempre, boa terra, boa xente, non pode ir mal nunca. Pois o Alfoz eu creo que representa un pouco, enseña a nivel social do Concello, desde a perspectiva de que co tema deportivo, inclusive recordo cando se ascendeu a preferente por distintas sensibilidades sociales ou políticas ou tal, pois, bueno, había unha unificación e había un apoio mutuo que se vía inclusive en partidos con entradas importantes. Creo que o equipo é importante para o Concello, porque é unha forma de xuntarse a xente, non sei, de animar todos xuntos ao equipo. Bueno, o Alfoz para o pueblo de Alfoz pois significou en algún momento todo, porque era toda a xente de Alfoz, era o Club Deportivo Alfoz. Gracias en parte á xente que perde entre comillas, moito tempo da súa vida íntima en dedicarle ao Alfoz, e a xente que paga as cuotas de socios, que vai aos partidos, que axuda no que pode, eu creo que vai ás cenas, eu creo que ten moito mérito o club como tal. E ao final isto é o que digo eu, é un equipo do pueblo, no cual axúdanse os xogadores, a directiva e moitas veces a afición. Bien, íbamos con boa voluntad, non sabíamos tampouco máis, salíamos contentos, porque se ganábamos salíamos contentos. Pero é que o importante era que salíamos, perdíamos, pero íbamos celebralo igual, que a xente que non iba ao campo
casi non sabía que resultado houbera, se era positivo ou negativo. Todos estes clubs pequenos ou asociacións ou, bueno, que son así, sin ánimo de lucro, sin toda a espontaneidade da xente que quere que continue, é o que creo que lle sigue dando vida a estes pueblos. Se non fora por eles, todo isto quedaría sen nada. Bueno, creo que hai que seguir apostando por estas cousas. O Club Deportivo Alfoz foi un equipo grande a nivel galego. Na década dos 80 e a principios dos 90 estivo na elite do fútbol regional, acadando os primeiros postos da clasificación de preferente e estando a piques de ascender á terceira división. Un logro admirable que o equipo que representaba un pobo pequeno da Mariña Lucense se situase en pé de igualdade cos grandes equipos de Galicia. Creo que tiñamos equipo para xogar en terceira división naquel momento. Quizás sí, yo creo que sí, quizás sí. Porque si querían ganar, ganaban, si era o cagazo. Bueno, con respecto a trayectoria, pues oye, a verdad que quito o sombrero, poñome de pé e creo que a aportación do Alfoz ao fútbol provincial, ao fútbol local, ao fútbol autonómico incluso, estuvo en preferente competindo con equipos de bastante máis poderío económico, pues bueno, está aí, non? E bueno, hoxe en día incluso moita xente sigue falando del porque Alfoz tuvo moitos anos gloriosos e onde pasaron grandes xogadores que podemos decir que chegaron a primeira división tamén. O engranaje de todos os nenos, de todos os equipos a nivel juvenil e a nivel logo xa despois máis amateur, pois funcionou inclusive nunha época onde o deporte era importante porque había outras cousas non tan importantes que naquele momento tamén tiñan bastante negatividade na sociedade. A nivel regional, o fútbol estaba pensado como unha forma de que a xente nova do pobo tivese unha saída xa para divertirse e promocionar o lugar onde vivían. Os nenos podían defender as súas cores e xogar con orgullo ante os seus veciños. Más adiante, cando as expectativas do equipo medraron, comezaron a chegar xogadores de fora, bons xogadores que elevaron o nivel do equipo, pero a costa de perder a familiaridade dos primeiros tempos. Os equipos pretenderon avanzar a nivel deportivo e competitivo, entón claro, había que traer xogadores de fora, eso acabase indo das maus porque non cuidan a base. Se non cuidas a base, se non tes nenos, ao final non é insostenible manter económicamente un equipo e ao mesmo tempo tamén ven esa frustración para xogadores locales que como non costalles máis ter sitio, acaban o deixando. O equipo ascender de categoría, pois, claro, o de sempre, non? Necesita reforzos, eses reforzos implicaron traer xente de outros equipos que xa viñan, entre comillas, trallados ou curtidos, e xente que sí, que traía moita calidade futbolística para o que era aquela época, pero evidentemente trouxe unha desconexión coa xente que iba ao campo ver, pois, a Javier, ou a Masi, ou a Paco, porque eran os fillos de, os primos de, os sobrinhos de. Isto ten que ser para disfrutar, non para ganarlle a naide. Eu para min teño visto algún partido e dame pena ver eses nenos que están presionados polos pais, que ya están, sabes, metendo presión, non lles deixan disfrutar. Si é verdad que hai algún entrenador, e teño visto, que cuida moito as formas dos nenos, para min é un método, non tanto querer facer deles unhos cracks. A historia do Alfoz está chea de xente, protagonistas importantes co balón nos pés, dirixindo o equipo desde o banquiño, animando desde as gradas, axudándolle desde a administración municipal ou organizando desde os despachos. Xogadores, adestradores, afección, xestores e directivas uníronse para facer o Club Deportivo Alfoz algo grande, algo importante.
aí tuvemos a Mandiá, gracias a Dios, tuvemos Carlos Mandiá, que bueno, que se acorde máis ou menos de nosotros, pero nosotros acordámonos dele. Quería facer ao mellor destacar unha persona especial, porque foi a alma mater do equipo, foi un dos fundadores do equipo, que foi, que en paz descanse, José Antonio Río, e como entrenador, se queres, podes decir Paco Solla, porque foi o primeiro que nos levou a preferente, e como xogadores, moi bons xogadores tivemos, pero eu penso que o meu xogador que pasou por Alfoz en todas as etapas foi Fragoso. Incluso tamén recordo a Argimiro, que tamén fundou o equipo, é un dos fundadores, que, bueno, hoxe tampouco está. Bueno, tantos aficionados, acórdome do Polo de Carballido, acórdome de Lisardo, bueno, hai moitos máis que bueno, estaría toda a tarde para dicir os seus nomes, non? Pero, bueno, eu tamén lle quería facer personalmente o meu recordatorio pois a Antonio de Cachín, non? Que, bueno, pois, cando faleceu en maio do 92, tiña 41 anos, e, como se dixen, era directivo e era delegado de campo. E, curiosamente, a tarde que enterraron o meu pai, a noite morreu outro directivo, Adolfo do Checho, que tamén o quería recordar. Tampouco me quería esquecer do alcalde Antonio, que tamén foi compañeiro de profesión. Unha temporada en que dun adestrador concreto que foi Eduardo Fernández Abel, no que bueno, me puxo en medio campo durante toda a temporada, era un centrocampista defensivo e recordo que había marcado moitos goles para un centrocampista defensivo como era eu. Teño un recordo moi especial para o Xilo, porque é verdade que compartimos moitas cousas no campo de fútbol, aparte de que a min que me gustaba moito como xogador, pois, bueno, é como se tuéramos un feeling especial, vamos. Na plantilla tiñamos a Pilli, tiñamos a Ricardo, estaba Xaque, tiñamos moi bon equipo. E, bueno, con ese equipo chegamos arriba de todo. Primeiro agradecer moitísimo a xente que fundou o equipo, a directiva que tuvemos, pero a moitísimas que eu xa non as conozco, pero a moitísimas directivas que tuveron que seguir traballando moitísimo para ter un equipo de fútbol que é unha das cousas pois que dá moitísimo traballo. Écheme de orgullo, de verdad, pois como veciños, reconocer a súa trayectoria e, sobre todo, recordar a moita xente que contribuiu a súa grandeza e a súa historia. Non quero dar nomes, pero, bueno, por exemplo, Río, Jamino, xente que estuvo aí peleando. Darlle as gracias, como xa dixen, aos directivos, aos entrenadores, á xente que nos axudaba, tanto cos viaxes como arreglando o campo, os vestuarios, e, claro, aos meus compañeros, que sin eles isto non tería moito sentido. Moito máis que un deporte, o fútbol é tamén transmisor de valores nobres e positivos. Dinamizaba a vida social de Alfoz, axudaba a coñecer moita xente dentro e fora do concello. Aglutinaba os veciños e creaba vínculos de amizade que perduraban ao longo dos anos. Unha simple pelota e moita xente arredor dela, creando familia e atando lazos, construindo unha comunidade afectiva. Era casi como unha vía de escape para a xente nova, porque non tiña outra cousa nada máis que o fútbol, prácticamente. Entón, claro, os que non é que fóramos vos, pero lle apuntábamos un pouco, pois era unha vía para poder ir e poder facer algo e pasalo un pouco ben. E despois tamén, pois era unha, non sei, en vez de dedicarte ao que se dedicou moita xente, que era andar de farra e andar por aí, pois a nosotros inculcábanos que había que ir ali, porque, bueno, a meu pai tamén lle gustaba o fútbol, e inculcábanos de ir, e, bueno, foi unha vía para poder facer algo máis que estudiar, que axudar un pouco na casa. Que señan portada, que señan noticia no xornal por unha, non por un resultado, pero sí porque están vivos, porque están aí contribuindo a desenvolver unha labor social. O equipo de fútbol do pobo era donde ir, donde conocer e relacionarte cos amigos
ao final do día, de ir tomar as cervezas, de irte o fin de semana xogar a Orellón, de moitas relacións humanas, dunha fonte de creación tamén incluso de cultura de moitos tipos, deportiva, solidaridade. É unha maneira de conocer mellor a xente de Alfoz, máis unión, é como, digamos, lévalo aquí toda a vida, conoces xente que depois queres de verdade. Para min iso que significa iso, que é unha gran familia e de feito, igual non sei se o sabedes ou non, pero caseime no campo de fútbol porque para min era o meu soño da miña vida. Entón xa é algo que vai máis alá do deportivo, xa vai ao personal, vai a maneira incluso de formarte tú como persona, dos valores que recibes do club, da xente do club. Axúdache a crecer incluso, porque o deporte non é só facer deporte. Creo que é algo educativo que nos axuda a crecer. Ben, cos entrenadores que pasen ou amistades, amigos que tes, creo que podemos sacar unha parte de cada un pouquiño, aprendemos cousas. É como unha gran familia, como para min é como un escape a toda a miña vida en general. E non sei, eu para min, eu veño aquí e síntome cómodo, síntome alegre, síntome como que estou na miña casa. E para min o Alfoz aportoume sempre uns valores de traballo, de sacrificio, de lucha. Para min foi, a nivel deportivo foi todo, porque aí aprendí moitos valores, aprendí moito de moitos entrenadores que estuven ali, moitos compañeiros e moitos directivos, é dicir, foi un aprendizaxe constante. Os aniversarios son un bo momento para lembrar, para agradecer e para felicitar. Parabéns para o Club Deportivo Alfoz por tanta gloria e tanto éxito. Agradecemento a tantos colaboradores polo seu traballo e o seu esforzo. E tamén, por que non, recuperación das lembranzas que chegan ao corazón por tantas vivencias e tantos bons momentos compartidos. Quero felicitar ao Club Deportivo Alfoz, en especial a toda a xente que fixo posible que este equipo durase 40 anos e que este é un vivo e coleando e que dure a ser posible outros tantos. Así que desde aquí a Alfoz deseo todo o mellor e que vai todo moi ben. Moitos parabéns por este aniversario, que ojalá se manteña moitos anos máis. De todos os xeitos, tamén seguramente me olvidarei de alguén, pero que sepan que están aquí dentro. O único que a mí particularmente que me queda é felicitar ao Club Deportivo Alfoz, pois nada, polo seu 40 aniversario, e desde logo animar a directiva que siga traballando para o fomento do que poida, a ver onde poden chegar tamén. Eu penso que o pueblo debera rendir un homenaje a toda esa xente que fixo tanto polo equipo. Espero que continúen moitísimos anos máis e felicitar tanto a todo o mundo que pasou polo Alfoz e, bueno, neste caso tamén a vosotros por darlle repercusión. Desde aquí, pois, gracias a todos e espero que o Alfoz que siga moitos anos máis. Os tempos foron cambiando. Antes Alfoz era un pobo cheo de xente e de rapaces novos. Antes o fútbol era a máxima aspiración dos nenos, que o vían como unha forma de triunfar. A modernidade trouxo unha inmensa variedade de entretementos e unha abraiante diminución da poboación. O fútbol xa non é o rei, e novos e atractivos intereses conquistan a xente nova de Alfoz. O Club Deportivo Alfoz, a pesar de todo, seguirá loitando por pervivir no tempo e conquistar o futuro. Cando se fixo o himno de Alfoz, o que noto eu é que había alegría, ilusión, todo o mundo estaba ilusionado co fútbol, ca música, con cousas, e agora hai como máis tristeza, está todo como
máis apagado, menos unión ao mellor na xente. Que, desgraciadamente, agora, pois, tampouco non hai a mesma xente para poder levar un equipo tanto arriba, porque non hai quen xogue. Pero, bueno, é o que o siglo XXI non é cando empezamos nós, e agora, pois, hai que xogar co que teñen. A nosa época non vivimos tanta afición, pero os últimos anos sí que había moitísimo máis afición e moita máis xente involucrada no club. Vives tamén de outra maneira, agora vives todo moito máis rápido, entonces, claro, é distinto. Ao mellor se disfrutaban máis as cousas antes e había sentías máis esa unión que se sente agora. Outra cousa que pasaba na nosa época, que non pasa agora, era a relación e a convivencia que había entre distintas persoas con distintas edades. Como mellor había unha variación incluso de 15 anos duns a outros e relacionábamos todos, xogábamos todos e falábamos entre nós. A día de hoxe, os rapaces, se non son do mesmo ano ou de un ano menos, xa non se fala nin se relacionan. Era unha zona onde había moitos xogadores, moi bons futbolistas, aí na parte do Alfoz, do Valadouro, moi bons xogadores, no cual agora iso é o que boto de menos, que non hai xogadores agora. E agora, nin que quente o sol, nin que non quente, non teñen unha ansia de ir. Dunha que hai menos xente, e doutra que hai outros deportes, que, bueno, a xente xa empeza tamén a outro tipo de deporte, hai fútbol, aunque hai que pagalo, pero, bueno, vese, igual, vas a un bar, velo, e daquela non había, a única diversión que era o domingo. Ir ao fútbol a Alfoz e de hecho íbase fora tamén, bastante, tamén iban co equipo. Que onde vivimos nosotros, non sei, era unha alegría que surgía sola. Agora, non, hai silencio e tristeza. Dicíame Arcadio moitas veces que o que notaba aquí de diferencia é que había silencio, antes sempre se sentía xente falar. Pero claro, xa hai outras cousas que xa o fútbol non é tanto polas televisións ou polos outros xogos que asisten, pero recordar ainda se acorda un daqueles anos onde tuvemos tamén. Creo que ao mellor moi a longo prazo non sei se poderá ser viable polo feito de que non vai haber moita xente por aquí pola zona, pero bueno, de momento eu creo que seguir disfrutando é as 4 de partido contra o Abadín. Os partidos de máxima rivalidade entre o Alfoz e o Valadouro fixeron historia. Agora só queda un equipo no Val, o Club Deportivo Alfoz. Mais son moitos os que promoven unha unión deportiva, futbolística e social entre os dous concellos que forman o Val. Unha unión que xa comeza a dar os seus froitos nas xeracións máis novas. O futuro pasa por agrandar, por colaborar, por formar un único equipo con máis base e máis territorio. O futuro pasa por un equipo para todo o Val. Creo que todos máis ou menos sabemos e desexamos, pois, a ver, que o que topográficamente e xeográficamente une, ou estamos unidos, pois que non haxa, que non sexa, que non teñamos separados, pois por uns límites, pero, bueno, mellor xa é un pouco unha utopía, non? Que aunque non poida ser como foi antes, é imposible, igual xa nada, pero, bueno, pode se parecer, non en títulos, nin en cousas, nin fixamos nin o cousa do outro mundo. Tratar de sacar os chavales para adiante, nosotros tratáramos de sacarlos a formarse por aí adiante. Entonces, a nivel local, tanto Alfoz como Valadouro, para min, o meu punto de vista, xa antes, pero agora moito máis, pasa por unirse e bueno, crear equipos a nivel infantil. Que vai a tener moito pouco recorrido, se xa, bueno, pues, xa siga habendo, pero, bueno, non habría que apoiar institucionalmente máis ese tipo de iniciativas. A nivel de fusión, logo do que se fala moito a nivel de que os dous equipos de Alfoz e o Valadouro camiñen xuntos e tal, para crear un solo equipo,
incluso para ser unha administración sola e todo, serán grandes avances, pero a min doime que os avances non van máis pola necesidade que non polo compromiso que haxa personal, polo compromiso que haxa. A ver, é unha pena que desapareza un club, entón agora como só nos queda pois haberá que intentar polo menos que se manteña ou primeira regional, máis ben, segunda. Mellorouse bastante estes últimos anos ca creación das escolas deportivas estas, pero noto que temos que ir máis para lá, temos que dar pasos máis amplios. Personalmente, digo, con toda a fe, que debíamos de estar unidos, que sería a mellor maneira para poder aguantar nos dous sitios. Tiñamos que crear unha conciencia social máis importante para a necesidade de que esta comarca é única, somos un ente administrativo dos dous concellos que ten que convertirse por forza nun. Os nenos sigan facendo deporte, polo ben de Alfoz, que bueno, pues sale no periódico, dáse a conocer, logo ven turismo, o sea, é moi bon. E sobre todo pois tamén dicirlle á xente que lle dé un empuxonciño, non, esa colaboración no día a día a todo ese grupo de traballo que está levando as rendas do club agora e que no pasado tamén o levou moitísima xente. Non me gustaría morrer sin que estuvera todo xunto. Houve un momento aí que se iba a xuntar, eu fui un dos que votei para que xuntar todo para un nombre e ir todos para diante con que houbera os cativos que non teñan onde entrenar, que tuveran aquí onde entrenar, ben señan en Alfoz ou ben señan en Ferreira ou indistintamente, un ano nun sitio, outro. Hai 40 fórmulas para facer, pero que a población que somos, pois eu casi o vía máis viable, máis factible, máis fácil para a directiva, sendo compartido nos dous lados que nun sitio solo. Desde nenos, o Alfoz chamounos, conquistounos. Nela atopamos diversión, familia, amizade, notoriedade. No Alfoz fixemos pobo e convertemos as tardes de domingo nunha festa. 40 anos despois, non podemos deixar de manifestar o noso orgullo de ter formado parte desta admirable empresa, deste triunfo do noso pobo. Grazas, Alfoz. Grazas, Club Deportivo Alfoz. Grazas a todos os que fixestes posible este soño eterno. A través de ti e do deporte do fútbol, enchemos de lembranzas, de riqueza e de felicidade o noso corazón. Bueno, a mí sempre me gustou o fútbol, xa desde pequena. Cando en época de salir, meu pai dicíame ou vas ao fútbol ou sales á noite. Entonces eu decidía ir ao fútbol. Donde vaya, sempre digo que o Alfoz é o primeiro equipo. Ni Barcelona, ni Madrid, ni nada. Primeiro o Alfoz e despois o resto. Sempre tes o recordo ese especial e o cariño que lle tes ao clube onde empezache e que é da túa terra, do teu povo. Entonces, claro, ese cariño nunca o vas perder. Eu sempre digo, primeiro son do Clube Deportivo Alfoz. É o equipo que levo no corazón, desde sempre, desde neno. Xa cando iso mo inculcou meu pai cando me levaba con miña mãe, aquel matrimonio xoven que iba co seu neno ao fútbol, non? Tamén aos desplazamentos. É o que levo, repito, no corazón. Esas cores verde e blancas, esta bufanda e punto. O Alfoz significa parte importante da miña vida. Fai casi máis de 15 anos, teño 32, así que casi a mitad da miña vida levo vinculado ao Alfoz, tanto de xogador como ahora de directivo. Para mí supuxo moitas cousas, porque é aterrizar, depois a miña profesión que sempre foi o magisterio, valeume para valorar a xente que traballa, a xente que se esforza, a xente que desinteresadamente che botan a mão cando máis a necesitas. Para min tamén foi unha moi boa experiencia
foi bastante corta porque eu despois lesionárame dunha rodilla, de feito botei 18 anos co ligamento e o menisco rotos, e, bueno, sufrín as miñas consecuencias despois, pero, bueno, eu tamén non tiño máis nada que dicir que cousa boa do Alfoz, nada máis. As vivencias, eu creo que como se tuviéramos 18 e 19 anos, o sea, que os recordos quedaron aí, unhas amistades que eu non digamos que eu estou na hora dicindo e está-me fervendo a sangre porque me estou acordando de moitos e algúns que faltan e que me emociono, perdonando, me emociono porque me gusta ir ainda ao campo de fútbol, gusta mirar o fútbol e vou pouco porque me acordo moito cando vou. Moito da xente dos que estábamos aí e das discusións que tiñamos era sempre polo mismo, polo fútbol, polo facelo ben. Para min foi unha época moi bonita, está aí, xa hai moitos anos que pasou, pero é un recuerdo mesmo xa do equipo e da xente que estuvo, porque sigo tendo, non con todos, lógicamente, pero sigo tendo relación con eles. Entonces eso para min é unha cousa que está aí e estará hasta que nos vayamos para outro barrio. Foron bons momentos, bons recordos e unha cousa nova, un experimento novo que pasei. Ao mellor non da mellor maneira posible, pero aí quedou. Había, como dixen antes, unha gran comunicación entre afición, xogadores, todo era, moitas das cousas que se falaban era fútbol. Muy buena afición, muy buenos compañeros y he estado en el club que más años he estado y lo he pasado de maravilla. Foi unha etapa moi importante porque foron moitos anos, como xogador, como adestrador, como directivo, donde coñeces moita xente, moitos compañeros que faz moitísimas amistades. Conocí moita xente e o público apoioume a tope, os xogadores tamén estaban comigo, pasei 2 anos ali moi preciosos, moi bons. E foi moi bonito poder, entre todos, construir un sentimento, construir unha unión. Éramos todos unha piña, o pueblo estaba con nosotros. A verdade é que sí que foi unha época moi bonita porque a xente pois portábase ben, había moita afición e eso quedache pa sempre. Hai xente que a conoces nun campo de fútbol e que ao final pois quedache unha amistad que non podes borrar. Ali fixamos amigos, amistade cos xogadores, pero sobre todo ca xente do pueblo, ca xente de Alfoz, caos directivos, cos que non eran directivos. Íbamos un domingo por ali ca familias e éramos queridos, sentíamonos arropados, non? O 90% dos meus amigos son do fútbol, e iso é co que te tes que ao fin quedar. Quedan aqueles anos na memoria que agora recordas, pois, non sei, de outra maneira. Aquela vívelo o fútbol e tal, pero agora recórdalos con máis nostalgia, máis, non sei, outro cariño logo. De todas esas vivencias, ao final faz amigos, os propios amigos da práctica do deporte, pero tamén faz moitos amigos pois da solidaridade do día a día, do traballo diario, do esforzo, amistades que ao final que callaron e que quedan aínda a día de hoxe. Que dicirvos, o Alfoz para min é amigos. É non unha palabra, é sentimiento, amigos. Ao final o Alfoz creo que me deu probablemente os meus mellores amigos saliron de xogar ao fútbol e de xogar ao fútbol en Alfoz. Deixoume moi bons momentos con eles. Sobre todo, bueno, coa xente que, aparte de xogar con ela, que éramos amigos, non? Que andábamos por aí, que compartíamos moitas cousas. E creo que é unha forma de pasar o tempo e de divertirse a xente moi sana. E que acabas conocendo moita xente, facendo moitos amigos, gracias ao fútbol. Quedei
moi agradecido da xente e teño moitos conocidos, deixei moita xente amiga, uns que se foron e outros que siguen ali, e teño que recordar que estou moi agradecido ao Alfoz e Tareilo. Que estamos todos moi agradecidos e o Alfoz tamén está de nosotros. O Alfoz para min foi a vida de chaval, foi o que máis recuerdo que tiña. Eu xoguei o que puiden que sempre tiña que aportalo co traballo, sempre empecé a traballar de novo, pero bueno, non me arrepinto de nada. Logo viñeron outros clubs tocarme, pois se podía ir, non dixen que non, quedei moi agradecido do Alfoz e ojalá puder estar xogando ainda hoxe. O Club Deportivo Alfoz a min deume moita felicidade, fui moi feliz e sempre disfrutei. Foi unha etapa corta na miña vida, pero os recordos son moi bons, son maravillosos e siguen permanecendo todavía en mí. Agradecer tamén ao pueblo de Alfoz, os xogadores de Alfoz, que se chega a eles, se o ven, que sigan facendo deporte, que sigan xogando, que sigan... Bueno, o fútbol é precioso, sin duda que é precioso. Eu non vou ao fútbol agora, non vou porque estou moi queimado, pero o carné paguei sempre. Mentre me poida permitir, pois seguirei sendo socio, apoiando a toda a xente que vai estando aí, a axudarlles a seguir con esta andaina, a ver se pode chegar a facerlles as bodas de ouro. Nos clubs donde teño sempre unha pequena parte do corazón, pero reconozo que o Alfoz me está dando moi forte porque son unhas gran xente, unha gran directiva, un bon grupo de xogadores. Alfoz significa para min 4 anos que os pasei na miña vida, tamén conocín a tanta xente, tantas personas, non, xente non, porque xente hai moita, pero persoas hai poucas. Impresionantes, teñen un corazón máis grande que a alma. Eso foi o que me cautivou. É que non podo dicir máis. Non podo dicir máis. O Club Deportivo Alfoz tamén para min foi algo que desde pequeno, meu pai era aficionado xa, e desde pequeno foime levando con el, xa desde pequeno, e foi algo que foi entrando aí no corazón e lévase aí os colores eses verde e blanco, lévanse dentro. Sempre me tuve no corazón, sempre. Non hai que equipo en primeira división, que simpatizo por algúns, pero como Alfoz, ningún. É que eu levo no corazón é que non podo deixar de ser socio do Alfoz. Puñeronme por capricho, eu creo que foi por capricho, ou un número que non quería nada, o número 4, e eu teño o número 4, o cual eu teño aquí e vos lo podo enseñar, que eu nunca o quixen, pero un que tal, véndonos desde lá arriba, dixo, tú tens que ser este número e valo ser. Creo que E ao final, que quedou? Que nos quedou? Quedaron os momentos vividos, experiencias, quedaron os amigos, deporte, viaxes e tempo compartido. Quedounos un equipo, un conxunto de vidas, unha familia e unha canción que todos cantamos xuntos sobre un campo de fútbol. Equipo de solera, de garra, de botoque, de valor.
o soño dun equipo, o sentimento dunha aflicción. Xoga con coraxe, con tesón. Xoga como un campeón. Xoga con coraxe, con tesón. Xoga como un campeón. Quedáronos os triunfos, as 4 copas de Deputación conquistadas e moitos outros trofeos. Lembranzas metálicas dun pasado de éxito arredor dun campo e dun balón. Mais quedáronos tamén as persoas, vestindo e suando as elásticas do Club Deportivo Alfoz. Quedáronos os recordos de tanta xente comprometida cunha idea, cun propósito, cun equipo. No vento do tempo, móvense aínda os recordos de todos eles, de todos os que fixeron posibles as glorias deportivas e humanas do Club Deportivo Alfoz.